Moitas gracias, señora presidenta. Señor presidente, leva vostede gobernando 3 anos e esta proposta que lle acabo de escoitar, se vostede cree que con 680 euros ao ano por traballador, 50 euros ao mes vai arreglar o paro deste país, está moito máis despistado do que eu pensaba. Señor presidente, tópase vostede co paro máis alto da historia de Galicia. A historia, cando fale da súa legislatura, señor Feijóo, vai a falar da legislatura do paro. E cando va alén de vostede, van a falar do presidente do paro. Vostede sigue escapando a ese problema e incluso cando fai entrevistas como a que fai no Faro de Vigo o día 18 de marzo, vostede fiela a súa tesis de contar sempre medias verdades, dice los gallegos deben saber la verdad. No se creará empleo en el 2012. Pero, como sempre, esa non é a verdad. Eu lle pido hoxe aquí que conte a verdad. E a verdad que lle ten que contar vostedes aos galegos é que, se no 2012 vai incrementarse o desemprego en España entre 700 e 800 mil postos de traballo, según o señor Rajoy, e se van incorporarse ao mercado laboral 500.000 persoas en toda España, a pregunta é que vai a pasar en Galicia, na súa Galicia, presidente. Iso é o que vostede non quere dicir nin na prensa nin aquí. O que vai a pasar, señor presidente, eu vou dicir eu, que no ano 2012, que as súas políticas se van a generar 60.000 novos parados en Galicia. 60.000 novos parados porque as súas solucións xa están dando resultados. Número de ERES no mes de xaneiro, o doble do número de ERES do mes de xaneiro anterior. 45 ERES xaneiro do 2011, 104 ERES xaneiro do 2012. Mes e medio de reforma laboral, 2.169 traballadores e 29 empresas que se acolleron á reforma laboral. Vostedes non fixeron unha reforma laboral, presidente. Fixeron unha máquina de destruir emprego e de destruir dereitos sociales. As cousas non teñen por que ser así, señor Feijóo. Eu lle fago unha proposta aquí, sólida, de verdade, xa lla fixen no debate de Estado de Autonomía. Cambie a súa política de resignación por a política de reactivación económica. Comprométase vostede con nós e creemos, de verdade, dotando económicamente un plan para 25.000 contratos para os xóvenes deste país. Un plan que requiere 150 millóns de euros. Un plan que vai xenerar emprego e que pode xenerar compatibilidade con outros yacimentos de emprego. A pregunta é, vostede quere insistir en esa política de resignación de decir que isto era culpa do goberno de non sei onde? Presidente, leva 3 anos gobernando. Leva 3 anos gobernando, presidente. Xa non pode botar valor fora. Vostede é o responsable deste país. E eu lle pido, pare xa de escapar aos problemas e comprométase. A miña pregunta, é vostede capaz de chegar a un acordo nesta Cámara para dotar económicamente unha proposta e xenerar 25.000 postos de traballo para os nosos xóvenes, cambiando a súa política fatalista de resignación por unha política de reactivación económica que están demandando todos os sectores deste país? Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Señoría, escoitando a vostede dá a sensación de que sigue sin coñecer cal é o escenario que vostedes deixaron tan só fai 100 días. Parece que, escoitando a vostede, hai que esquecer que vostedes deixaron a este país co maior paro de Europa, que vostedes deixaron a este país co maior déficit público de Europa, que vostedes deixaron a este país cunha recesión económica, cunha caída de economía casi de 2 puntos, e que vostedes, señoría, deixaron a este país cunha taxa de paro do 23%. E agora ten vostede outro plan. Me dixo 100.000 empregos fai pouco tempo, está no diario de sesións.
Despois, no debate do Estado de Autonomía, me propuxo subir os impostos en 500 millóns de euros, o dobre do que pagan actualmente os galegos. E agora me fala de dar 6.000 euros a cada xoven e así conseguir emprego. Mire, señoría, eu lle volvo a reiterar, mañá no Consello da Xunta, co diñeiro que temos e non co diñeiro que non temos, porque vostedes son especialistas en deixar a debelo todo e irse cun déficit público oculto que está poñendo contra as cordas a credibilidade de España na Unión Europea, vostedes, señoría, lle volvo a reiterar, vamos a priorizar os concellos que teñen máis de 500 parados no seu ámbito municipal, que é o 30% dos concellos galegos. Aqueles concellos con menos de 500 parados, que é o 70% dos concellos, vamos a propoñer que se unan para facer propostas conxuntas de emprego no seu ámbito municipal. E vamos a priorizar os concellos que son capaces de concretar no seu ámbito municipal postos de traballo. E aquí son 44.000 personas. Isto é o que vamos a facer. Se vostede ten un plan algunha vez, presénteo. Simplemente para coñecer. Mire, nós nos adicamos a unha serie de cousas para que os traballadores en Galicia teñan menos paro que en España. Cando vostede me dice como vai a quedar Galicia no ano 12, xa lle digo, con menos déficit público que España, con menos paro que España, con máis contas equilibradas que España, con máis solvencia que España e mellor que a España que vostedes entregaron. Moitísimo mellor. Así vai a quedar Galicia no ano 12. Exactamente. Señoría, estou convencido que se o Goberno de España, ao final da legislatura, poidera acreditar unha baixada do 20% do paro, poidera acreditar un déficit público como o que ten Galicia hoxe do 1,6%, poidera acreditar que se siguen pagando as facturas mellor que no resto de Europa e poder acreditar os datos macroeconómicos do sector público galego, seguro que sería un bo goberno. Eu xa lle digo, no terceiro ano da legislatura temos os mellores datos de España no que se refire a solvencia, a contas públicas e a déficit público. Señoría, xa sei que vostede prefire que Galicia sexa Grecia. Eu prefiro que Galicia sexa Galicia. Máis nada, moitas gracias. Muchas gracias. Réplica do señor Vázquez Fernández. Moitas gracias, señor presidente. A diferencia entre o que